Hola, hola, señoras, señores, son as 6:26 da tarde e como todas as tardes estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia e como todas as tardes estamos no Voltas co Prato. Se ainda non nos seguides nas redes sociais, recordade que esta semana imos sortear cousas, así que en @Voltas co Prato temos todas as receitas, temos un sorteo que probablemente sexa mañá, non dicimos nada máis, pero bueno, seguídenos nas redes sociais e imos cociñar, así que chamamos aos nosos cociñeiros que pasen. Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Pimba, pimba. Como corre, Ten unha salida que nin Fernando Alonso nos seus mellores tempos, No. sabes que dicían que era moi bo saindo, pois ti sales máis rápido que ele, Sí? Non escoitou, Non non sabe escoitas. o que dixeche. De que falaba? Que teño unha salida Pero de que? Con quen te rápida comparei? dunha persona do sorteo. Compareite con Fernando Alonso. Ah, pois Que casi. era moi bo nas saídas, moi bo, sempre foi mítico, saindo moi rápido. Bueno, como Sí. estades, ben? Moi ben. Sí? Sí. Todo correcto, todo de maravilla? Todo moi correcto. Con ganas de cociñar? Claro. Sempre. Pois, señoras, señores, imos cociñar a ver que nos trae Francisco de Vimianzo. Eu chámome Francisco, veño da parroquia de Carnés, Ayuntamiento de Vimianzo. A mí gustame facer cociñar o chopo. Eu poñelle un pouco de cebola, un pouco de prisel, un pouco de colorante, un pouco de especies, un pouco de viño blanco e unhas patatas, está riquísimo. Eu quero lle dicir aos cociñeiros se o fan como a min ou fan outro plato. Seguramente que estea rico tamén, non digo que non. Un beso para todos. Aí está! Mira, xa estás collendo o gusto, Sí. A este meneo que temos todo o o ritmo. ritmo. Cando é moi acelerado e cando me perdo. Claro, ti eres un ave pausado. Isto é o ben. Non como... Pausado non, pero, bueno, arrítmico. Pero Begoña, por exemplo, é máis nerviosa que a ti na cociña, sabes? Eu vixo sempre un pouco como máis nerviosa, Pero está pouco organizada. pero está pouco organizada. Como pouco organizada? Non bailas moito, Estou tía. super organizada. Ah, só. Si non podería facer todo o que fago. No, eso é certo, eso é certo. Bueno, Francisco dicía que quería choco, que pensando nele eu xa me sufoco, como di o título do programa. Non sei con que o va a sorprender. Pois eu voulle facer un platiño super chulo. Vou aproveitar todo o choco. Vamos facer unha filloa negra, ca súa propia tinta, Moi e depois ben. vamos rencher. Super fácil de facer. Vamos a facer unha cocción moi rápida do choco. E, bueno, eu quero sorprendelo. Atención á xente da casa porque vai facer unha filloa negra, Chip. Begoña, Sí, super sabrosa. máis escura que as de sangue. Home, claro, Claro, os de sangre xa son negra. marróns. Xa, por eso te digo, vai ser escurísimo. Claro, este é de tinta. Vale, bueno, pois unha filloa que negra. quede negra. Vai facer a nosa queridísima Begoña Vázquez cun recheo que supoño que levará choco tamén, non? Claro. Vale, e Xulio Mato, con que vai intentar gañar hoxe? Pois eu vou intentar sorprender, é mi igual gañar ou perder, quero sorprender Mentira. tamén a Francisco. Mentira. Entón, Claro que sí. claro que sí. Mentira, sempre queres ganar. Pero No, bueno, esa é máis Begoña. máis que No, ti, no, Begoña. Begoña sempre quere Bueno, ganar. sempre vou quedar con esta... Sí, sí. Con Bueno, este estigma. Entón, Dame igual. eu, certo. o meu choco teño xa cocido. Vale. Vale, entón o que vou facer? Vou facer un relleniño, despois vou no grellar, e vou no tapar, e vou no gratinar na tixola. Ese chocazo. Ese chocazo era máis, pero o cocelo mermou. Sí, mesmo quedou pequeno. Pero Sí. vale rencher. Vou no rencher, sí. Vale, e a quen Vai lle- facer de cunca, entón vou poñer o recheo, despois vou poñer un pouco de queixo, que temos moita xente que gusta as nosas receitas con queixo. Correcto, Entón, Estes días nas redes sociais moito queixo piden. sí. Piden que as receitas con queixo, como Sí, debe ser. Bueno, quen verdad. quere empezar comigo? No, vas conmigo tú. Pero non marches aínda, Ah, non empezamos. Porque sabes que primeiro teño que decir señoras, señores, cociñamos queixo, iba a decir. Cociñamos choco, no Voltas co Prato marchamos con Begoña Vázquez. Veña, Vamos alá. A ver, Begoña, vou comezar contigo porque mo pediches, non porque mo dixera a xefa. Bueno, moi ben. Moi ben. Fixo moi ben. Non escoita, é que non escoita. Ela colle e di, sí, ben, ajá. Mira. Que non lle está falando, a directora di que non lle está falando e que ti nin atendes a nada, estás ao teu. No, non me está falando Por ahora iso, mesmo. e nin atendes ao que che digo. Porque te estou pensando noutras cousas. Moi ben, en vez de pensar no programa... Mira, o non. máis importante é aprenderlle a xente unha cousa. Sacarlle- Vamos enseñar a sacar o pelexo. Por qué? Porque O pelexo. Sí, o pelexo do choco. Mira, nós que vamos facer? Vamos facer... É que hai unha cousa, unha posibilidade. Hai a posibilidade de facer como a Xulio, de cociñalo moito tempo. Pensei que iba a decir de facelo mal, como a Xulio, pensei que iba a decir No, así. no. Eso tamén, pero bueno. Vale. Pero mira, Vale. hai dúas maneiras de facelo, vale? O choco ou se fai moito, Ajá. ou se non faise moi pouquiño. No meu caso, vou non facer moi pouquiño. Vale, entonces vámoslo limpiar. Espera, estás dicindo a hora de cociñar. A hora de cociñalo. Non en cantidade. O choco é 1 minuto ou 1 hora. Ah,
En serio? Sí. En Sí, serio? sí. Isto é certo? Sí, isto é certo. Hai que, ou se se guisa, hai que guisalo con tempo, vale? Pero se se saltea, non fai falta, porque queda blandiño, Bueno, vale? acabo de Entonces, descubrir unha cousa nova, sí. Non sabía. De feito, é moi boa época agora para o choco. Está ahora cando hai que comelo. Moi boa época, Vale. sí, moi boa época. Vale, importante iso, Mira, Pero bueno, é o a que vou xente- facer, a é xe- uns paquetiños que podemos, por exemplo, Ah. como un choco, podemos lle dar de comer a 4 ou 5 personas, vale? Ah. Podenos salir moi asequible e moi rico. Entón, vale. quero dicir, se vas a unha peixería, Se vas a unha que- peixería, que? que lle pedimos? Por depende o que lle queiras poñer de choco, pero, por exemplo, pedirlle un choco, este choco debía pesar uns 600, 700 gramos. Xa, pero vale? refírome a isto de limpalo. Límpalo ti ou limpancho na peixería? Podelo limpar na peixería perfectamente. Ah, Seguramente vale. que na peixería de confianza cho van a facer. Claro, claro. Vale. Pode Nos quitarlle a ahora- pel toda, o que dicís, Exacto. non? Vamos a quitar ben, mira. E ves esta pel que ten así? Ostras, eso tamén lle Ves? sai. Isto salelle todo. Pero sacaslle moitísimo. Non lle saco moitico. Saco o que non vale. Xa, home, muller. Pero quero dicir que hai que sacarlle moito. Bueno, moito non é. Bueno, non Con se pode isto, dicir con nada. isto incluso podemos facer un caldiño. Por exemplo, se fóramos facer un arroz, podemos facer un caldo do propio choco. Pero é que eu en ningún momento dixen que fora malo sacarlle iso. Mira, vamos Só a dixen limpiar. que lle estaba sacando moito. Claro, hai que sacar os pelexos. Vale, vale, vale. Ves? E hai que quedar a aleta, que é moi fácil tamén. Agora que vamos facer? Agora vamos poñer a facer as verduriñas. Dalle volumen a esa grande. Volumen, a esta de aquí. A grandiña, sí. Así está ben? Ou queres un pouco máis de volume? Oi, madre mía. Estou na subindo ao máximo. Moi ben. Perfecto, callota! Bueno, a xente da casa que nos chame, veña, 664-483-419, xa é o teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar para dicirnos o que queirades. Baixalle aí, cañotas, súbelle de Súbelle aí. goña, non se vos escoita, o que queirades. E tamén repartimos cartiños, como sempre, 50 euros dunha vez. Na televisión dos chocos. 50 E 50 doutra. 50 doutra. É que non escoitas nada. Está pensando noutra cousa. Estaba pensando Veña, aquí. vamos alá, 50 euros dunha vez. E 50 doutra. Na televisión. Dos chocos. Moi ben, ahora sí, ahora sí. A 8 puxencho, 8 e medio, máis. 8 e medio, está perfecto. Vale, perfecto, vale. Entonces, ahora- Importante, limpalo ben, quitarlle a Limpalo pel toda. ben, quitarlle... Si, eu deixei ahora un pouquiño de auga con xeo para que se termine de limpar. E por voulle dar un pouquiño cun papel. Ah, Mira, ahora para aquí secalo. vamos lle dar calor e vamos a empezar co refogado. Espera, que é nesta. Dixeches má grande. Equivoqueime. Ah, dixeches má grande. O que ten boca se equivoca. Sí, ti si, yo. Ti máis eu, a verdad, equivocámonos bastante. A Xulio tamén. Tamén lle chega. Sí, Xulio. Vamos a facer o refogado cas verduras. E aquí a verdura que teñamos, o que teñamos na horta, agora, por exemplo, tamén lle poderíamos botar cabaza. Oh, que rico. Vale, que quedaría moi rico. Uf. Ca cabaza. En este caso, pero vamos a usar un pouquiño de ceboliña, un pouquiño de xudía, de puerro e de cenoria. Quero, atención, petición. Sí. Petición. Podedes facer algún día, a semana que ven, ou a seguinte, ou así, eu que sei, cando os veña ben, alguna cal é a crema petición? de cabaza que este boa, ou algo con cabaza, que me apetece. No, xa. Apetece algo, é que está moi boa, a cabaza. Está moi boa, está... Agora hai Por centros iso, de cabazas por todos lados. Pois é unha moi boa idea, apuntámoslo. Queda Moi ben, apuntado, así me queda gusta. apuntado. Pois veña, imos con Xulio Mato. Vamos para lá. Tes antoxiño de cabaza, Teño non? antoxo, sí, teño antollo de cabaza porque me gusta moito. Sí, Sí. sí, é certo, é certo. Pois hoxe non hai cabaza. No, hoxe non, pero hai choco, que tamén Hai está de choco. temporada, está moi A bon. temporada está moi boa, mira. Como vai ser o Teño teu refritinho. recheo? Vouche explicar ahora, mira. Allo, unha ceboliña, un pouco de pemento verde e aquí teño touciño entrefebrado. Ah, entón vas Vale. facer un mar e montaña. Un MM. Un mar e MM. montaña por Xulio Mato. Eso é. Sí. Sí. Que estás cunha copa de coñac. Claro, estou cunha copa. Jo, como, que acting, que acting. Como tes. fío, Bueno, mira, botámoslle a pechuguiña de polo, Un picadiña mar e tamén. montaña. Bueno, montoña, por que falas así? está. Porque- Es ariñano, tío. Un pouquiño. Sí, home, divulgador eres tamén. Divulgador, sí. Divulgador tamén eres, sí. Entón, Mira, refogamos todo ben, entón o que leva vou facer... polo. Sí, leva polo, leva touciño, e leva cebola, allo e E pemento pemento verde. Moi picado, polo que vexo, o pemento. Picadiño, non? sí, Todo. claro, para que se nos faga. Hola. Vale, entón, como ben dixo Begoña, Moi ben. ou pasas ou faz un minuto ou unha hora. Vale, eu neste caso... Fáchelo unha hora. No, coceu 45 minutos. Porque lle leva moito tempo, porque vou rematar despois aquí na tixola. Vale? Vale. Entón, este é a cunca que nos vai servir para rencher, vale, que é a cabeza, e as patas vámolas picar e vámolas engadir nese recheo. Para que o recheo tamén leve un Para que pouco leve de... tamén un pouco do seu. Vale, vale.
E teño unha pregunta, isto despois como comes? Porque telo que rachar todo, non? Claro, despois ten que comelo con tenedor e un coitelo. Claro, telo que romper todo para... Vale. Claro, entón, picámoslo tamén picadiño, máis ou menos do mesmo tamaño que o que temos aí. Ajá. E valo pasar tamén por aí, cando estés todo rematado, non? Polo propio caso. Claro, cando se cociñe o touciño máis o polo estaban cruz, entón vámonos cociñar. Ajá. E despois o corpo do choco, como xa está cocido, simplemente é quentalo. Moi ben, pois imos chamar ao noso convidado de hoxe, que sei que é bastante experto en tema de choco. A ver que nos di un aplauso para Francisco de Vimianzo. Un aplauso por ele. Que tal, Francisco, como estás? Arrímate aí adiante, por favor, fai favor. Hola, Francisco, benvido. Eres Francisco ou eres dos que lle chaman Paco? Paco, Francisco. Sí. É que eu son Fran tamén, pero a min chamanme Cañotas polo alcume familiar, non me chaman Paco. A mí chámame Fran. Sí, tamén? Sí. Ainda que, bueno, Paco Cañotas estaría ben, Sí, estaría Paco ben, Cañotas, sí. Sí, bueno, pois... estaría ben, sí. Pois Paco, Farruco, Francisco, Fran, como queires, Xulio Mato, traeche unha receita de choco, contalle, Xulio. Pois mira, Francisco, vou facer un choco recheo, vale? Teño cocido, vale? Aquí teño un refritiño que teño touciño entrefebrao, Ten boa pinta. leituga de polo, Ten. allo, cebola e pemento verde. Ves, como xa se empeza a cociñar, vamos deixar que se dure un pouco, vamos a botar agora o choco que xa está cocido, as patas, vale? As patas e a barriga. Fenómeno, está rozo, verdad? Sí. Fenómeno, sí, señor. Mira, isto que podemos facer tamén é trocealo todo, guisalo aquí, acompañado con os cachelos e xa teríamos Pois tamén. un plato tamén rico, Tamén, verdad? Bueno, é un mar e montaña, por eso leva o polo, o touciño e o choco aquí mesturados. Entón, mentras se me vai dourando, vou ir preparando un aceitiño que vou utilizar para despois ir mollando. Pero vexo que tes por aí tamén coliflor, tes A queixo, coliflor vai ser a guarnición. Tes tomates ou vai ser toda a Esta guarnición, vez é a non? guarnición e ahora con isto que temos aquí vamos facer un aceite, vale? Mira, teño allo, teño tomate seco e tomate concentrado, e perexil. E aquí Atención un aceite a de isto. oliva virxen, vale? Claro, atención a entón, con isto. isto vamos a facer un aceite, vámoslo a agitar ben con tenedor para ter algo para ir mollando despois pouquinho a pouco e terminar de decorar o choco. Paco, ti cociñas ou non? Sí. Sí. E que tal se che dá o choco? Bueno, ainda vai. Sí. Como fas ti? Ás veces sale mal, ás veces sale ben. Bueno, Eso pasa o todas as importante é intentalo, non? Hombre, É así, é claro. así. E que che vou dicir eu? Como é a receita que máis che gusta a ti, do choco? Eu O que fas ti máis? poñolle así allo, cebola, aceite, Oh. viño blanco. Guisado. Guisado, non? Ben guisado. Guisado, claro. Ben guisado. É que eso sempre triunfa. O choco ben guisado sempre triunfa. Sí, non, guisado. non hai posibilidade de erro aí. Bueno, pois, esta é a proposta de Xulio Mato. Queres ver a de Begoña? Sí. Pois veña, bótate pa ali. Arrímate aí a ela. Hola, Paco, Buenas benvido. tardes, chica. Que tal? Bien. Bueno, contoche. Eu vouche facer unhas filloas ca tinta do calamar. Vai ser unha filloa negra e por vouche rencher co resto do choco. Espera, Tinta Begoña. do calamar. Entendiches ben, eh? Vai facer unha filloa Vou facer unha filloa Coa negra. tinta do coa calamar. tinta do calamar. Unha Sí. filloa negra. Vai ser así. Isto é para que sorprendas a alguén. En casa dices, bueno, pues ahora vou-te sorprender. Pois está E ben, vouche está facer ben. unha filloa de tinta. Sí. É moi fácil de facer. As filloas é unha receita básica, que son 6 ovos, 300 de fariña e 1 litro de leite. E dixéchelo a cámara moi ben, eh? Dixeno a cámara. Mirando a cámara. Sí, despois de 2 anos e pico. Mas estuvo ben, estuvo fun ben, capaz. estuvo ben. Ti, Paco, ti fas filloas ou non? Vai, fajo. Fas filloas? Sí, oh. Por mira, atende aí vai. atende Ahora as filloas, arrímate aí. Canto máis ovos leve, mellor saben. É verdad, pero a primeira nunca sale ben, eh? Apolle un pouco anís, pero no. Ese non amoado, botaslle un pouco de anís. Claro. Ese non Un provei, pouco de eh? anís, tamén un pouco de naranxa, a min gustame Un moito, pouco de de coñac. naranxa Bueno, a min gustame tamén. coñac tamén. Sí, pégate Bego, porque nos vai explicar aí ben. Podemos botar canela, bueno, Hai que anotar iso, en doce están boísimas. É unha vida, Eu nunca lle poño é eso. unha vida. Eu nunca o vira, de feito, nunca o vira isto. Moi sinxelo, porque as filloas podemos facer tamén en salgado. Isto queda espectacular. E Esta é agora, unha filloa negra, super despois. vistoso para as navidades, ahora que nos veñen, isto é unha maravilla. Pero É baratiño. iso podría ser rencher de funtol. Podelo rencher de centolo, de boi, de gambas, de todo o que queiras. Ui. De polo, do que Entón é queiras. como o canelón que fixaches antonte, pero feito cunha filloa. Sí, claro, un paquetiño. Ben sendo o culmen do galeguismo. Bueno, sería Unha filloa grelos lacón, faltanos grelos lacón, negra. queixo de arzúa, cachucha, chourizos, Pero quero dicir, churrasco. en canto ao mar estás mesturando a filloa que se come en todas as casas co chouco e con marisco. Claro, eso poderíamos facer sin Eso non problema é nada ningún. mala idea, eh? E agora, ves, facemos sempre, Me gusta. nas filloas, sempre mezclamos os sólidos primeiro. O ovo, ca fariña, vale.
Si facemos desta fariña, podemos facer con varias fariñas. O ovo sólido. Un pouquiño de sal. En este caso, vamos a engadir un chisquiño de aceite. O ovo sólido, bueno. O ovo é a parte líquida aquí. Vale, vale. Pero se mezclas primeiro co leite, o que faz é grumo. Non digo nada, Non non digo nada. Hoxe non pasas de primeiro de cociña? Vale. Te fastidias. Paco, tens que mira. preguntar cal das dúas receitas levarías ti para esa maravillosa terra que é Vimianzo? Tes algunha preferencia? Eso habría que probarlo, Ah, a ver. xa. Claro. Entón, de momento... De momento... Por todos, vou-te castigar. De momento a mí gusta máis dúas Vale. recetas. Pois vou-te castigar ali. O que te sentes, vale? Despois falamos. Vale, moi Veña, ben. vamos a dar un aplauso a Paco de Vimianzo Francisco, que está connosco na Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Bueno, chocos, choquitos, xivas, o señor Choco ten moitos nomes, pero se ides ao latín, atención, sempre é o mesmo. Sepia officinalis. O de Redondela, en particular, ten un selo de calidade que o recoñece como un dos mellores, sí. Nas augas da Enseada de San Simón medran que non ten traza. Sei que lles prestan os fondos da ría e ali fan aposta as femias. Cada exemplar, atención, pode poñer ata 500 ovos, que non está nada mal. E xa logo a vivir, ata que chegan os trasmallos ou nasas que, cando hai sorte, capturan espectaculares exemplares. Animádevos a facer país e probádeos en empanada ou con arroz ou innovade coas nosas propostas. Filloas recheas ou filloas negras, perdón, con recheo de choco ou simplemente choco recheo. A min todo me presta, contádenos cal é a vosa receita favorita en @voltascoprato. Xa sabedes que nos encanta saber de vos e facer sorteos. Así que estade moi atentos e atentas, porque vai haber sorteo. Palabra, prometido. Mañá. Veña, xo digo. Mañán sorteamos o terceiro... Atención, Xulio, atención. Vou marchar contigo. 3, 2, 1, aquí estou. Jo, qué rápido es. Xulio, mañán Sí? sorteamos o terceiro e último libro do Voltas co Prato. O terceiro e último libro. Non hai máis. No, nós non temos máis. Habemos sortear máis. Xa veremos. Xa veremos. De momento estou aquí eu dicindo que é o terceiro e último. Bueno, pero ti onde dir Vigo, dir Diego. Está calado. Vale. Bueno, mira, Digas estou máis. marcando. Bueno, mañán O Choco. sorteo do terceiro e último libro. Moi atentos e atentas ás redes, Mañán. Xulio, Aquí o choco por marcando. un lado, ves, para que collese un poquinho de costra por aí. Entón, agora que vamos a hacer, vamos a coller unha culler e vamos a meter dentro. Ah, xa yo vas meter aí Con na cuidado, tixón. Claro, vamos a meter aquí. Báixame un pouco ese lume, Sí, ponmo a vou. mitad, por favor. Si, é que está indo un pouco... Parece que se move. Está moi forte, sí. Espera. Aí, 5,5, 6. Sí, por aí está ben. Entón, mira, metemos de recheo dentro. E agora que vamos a facer é... E non se che pode Plantarlle. queimar por debaixo. Home, esperemos que non. Bueno, Por eso lle baixache ti o lume. pregunto desde ignorante. Claro, ti sempre preguntas desde a ignorancia, Correcto. gañazas. xa Home, sabes. claro. Se o souber, non se Mira, preguntaría. entón agora que vamos a facer... Ai, que saltan por fora. Sí, pero saltan, pero xa vamos tapar agora para que non salte. Mira, ahora aquí o que vamos poñer é uns trociños de queixo. Moi ben, Oh, esta receita... Para que se nos funda un pouquiño por aí e tamén nos faga un pouquiño de amalgama. Que che parece? Que me encanta a palabra amalgama. Sí, É o que me gusta. Bueno. Sí, sí. Amalgama. amalgama. Soa contundente, saboroso. Claro, soa a fusión, verdad? Sí, sí. Oxe, arriscaches, Co queixo. Queixo, está, mira. polo, touciño, Ahora vamos, coliflor, choco, aceite de tomate seco. Que máis podes pedirlle a Xulio Mato? Pois pouco Non máis. xobes? Non me dá moito máis a cabeza. Bueno, é que Pouco tes de máis. todo aquí, Teño de todo aí, Tes de mira. todo. E agora que vamos a facer é... Bueno, xa teño aceitiño tamén, como biche, ves? Ah, O feito, co tomate aceitiño que seco, fixemos tomate antes. concentrado, aceite. Eso, Entón vamos a ir botando un pouquiño por aquí, por riba, para que vayan choupando un pouco de sabor. Ves? Mira, vou dicir unha cousa. A meu irmán Sí. habíalle encantar isto. Sí, A mi irmán? sí. Home. Por qué? Porque estás mesturando 30.000 cousas que lle gustan. Sí, gusta de todo. Claro. Bueno, pero a ti tamén, non? A máis é de bodente, como a mí. Sí, bueno, Sí, é de bodente. fostes ben educados, lo. Correcto. Moi Correcto. ben. Somos de familia comedora. Sí, é certo, é certo. Bueno, pois mira, Veña, botamos como vai o iso? perexil que nos sobra aquí, e agora que vou facer, vamos a facer unha guarnición, vale? Mira, collemos aquí un poquinho de aceite. Mira, e vamos coller cunha puntilla, vamos quitar todas as flores da cabaza, As vale? flores, pero a coliflor crúa. Eso, está crúa. Está crúa. Pero isto podémoslo relar, ou senón sacar e así, simplemente as flores que é máis tenro. Está saltando aí un Sí, pouco que salte, o choco. non te preocupes, que está baixiño. Está non pasa bailando nada. o choco. Mira, e agora que facemos isto, vámoslo botar aquí, inda que este frío ainda do aceite, Ajá. Para que se vaya facendo. para que se vaya facendo. Vamos Moi ir ben. mollando con un poquinho de auga, vamos ir botar un dente de allo ca casca tamén. Moi ben. Pois vamos a deixar a Xulio Mato Vamos aí. facendo o seu acompañamento dese choco recheo que está facendo hoxe e a ver que ánimo ten Begoña. Quero
ser unha filloa, oa, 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 oa. Quero ser unha filloa, oa, oa. Atención, porque hoxe no voltas co prato filloa negra. Filloa negra, non se está vendo. Filloa negra, con Begoña Vázquez. Riquísima. Non se ve porque non... Mire, mire. Pero ves esta, mira. Mira, mira, levanta aí. Quero ser unha filloa, oa, Non se ve, non se ve. Vai se ver. Quero ser unha... Aí está. Aí está. A filloa negra de Begoña. Mira, teño a verduriña salteadiña. E agora vamos botar. Ves que finiña está Ah, o choco. o choquiño? Sí, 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 sí. Por qué? Porque así é o que che dicía, 1 minuto ou contra 1 hora, Ou sabes? contra unha hora. Claro. Cortadiño, faime- finiño. Faime moita gracia que se ves a filloa, se a xente pode ver a tixola na casa, Non se ve a filloa. non se ve a filloa, parece como que está escarallado ao fondo da tixola, verdad? Sí. Mira, mira. Pois já está feita, mira. Parece como que se estropeou. E esa precisamente é a pregunta de concurso. Que ingrediente engade Begoña Vázquez na súa filloa para facela negra? Tinta. Negra. Tinta. Moi ben. Que ingrediente engade Begoña para facer a súa filloa negra? Tinta. 664-483419, chamade ao voltas co prato, 50 euriños en xogo. Filloas negras recheas dun... De choco. Con de choco, verduriñas. pero choco con verduras, con... E agora vamos facer unha mayonesa de amêndoa. En serio? Para acompañalos, En serio, non? Escoita, ti En serio, como cho conto? Tes unha tara coas mayonesas de sabores. A min encántame, pero acompaña moi ben moitas cousas. non nos daramos conta no programa. Mira, neste caso non fixen alioli, porque últimamente facía bastante alioli, entón, por debeu dar por o allo. Claro, deuche o aire agora, de repente, non? E dixen, bueno, pois hoxe mayonesa, que lle queda moi ben, o choco acompaña genial. Bueno, imos ir ao porriño. María del Carmen, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, moi ben. Como estás? Ben, sí? Sí. Bueno, hoxe temos dúas propostas, Listo. eu diría bastante novedosas. Sí, bastante diferentes. novedosas. Sí. Non sei se ti tes preferencia por algunha das dúas. Bueno, me gustan las dos, pero me quedaría con la de Begoña. Bueno, Ah, por moitas gracias. a filloa, Era raro. mira, escoita, a filloa, ao ser tan diferente das filloas que estamos acostumados, eso triunfa, verdad, María del Carmen? Pues sí, Es así, é así. Bueno, pois imos intentar darche os 50 euriños para o porriño. Veña, con que ingrediente fai Begoña que esa filloa sexa negra? Aparta. con tinta. Vale, vamos a dar un Muy aplauso a bien. María del Carmen. A María del Carmen. Aparta. ¿Por qué? ¿Por Porque qué te, me dice aparta? porque te conozco e estou fritindo os rabos. ¿Pero por qué me dice aparta, muller, que estou repartindo cartos? Porque te conozco, estou fritindo os rabos e sei que che saltan. E sei que non che gusta. Bueno, María del Carmen, un bico moi grande, parabéns polos 50 euros, vale? Vale, gracias, enhorabuena por el programa. Moitísimas gracias a ti por vernos, gracias de corazón, chao, chao. Gracias. Hola, bien, chao, chao, está saltando, xa está saltando. Sí, xa cho dixen. É que solo lle salta a él, Sí, xa. É increíble, Xa. Va, mira, é igual. Estar fritindo aí, que estar fritindo? Os rabiños. Os rabiños íbonos poñer fritos. Perfecto. Que están riquísimos. Pois, como estar fritindo cousas che teño medo, vou marchar con Paco, vale? Moi ben. Veña, vamos con público da Voltas co Prato, vamos con Paco de Vimianzo. Ahora podedes aplaudir un pouquiño a Paco, que está aquí con nós. Acá. A ver, Paco, cónteme. Non sei como ves a historia, se hai algunha receita que ti digas... No, a historia está ben, está ben. Isto está ben. Está ben. E as receitas... Sí, Sí. sí. Está de maravilla todo. Ti que cociña, mira, está vendo aí a xente na casa as dúas receitas. A de Xulio que eu... Mira pa aí, canto color ten ese choco recheo, notase o queixo por riba de todo. Bueno, aí temos as filloas de Begoña, que despois rematará. Claro, ti non estás acostumado a facer unha receita así, tío choco falo en liso. Sí. Vale, pois quero que me digas outra receita que digas ti, esta é a miña especialidade. A que mellor se me dá. Outra receta, por ejemplo, carne asada. Dásche ben? Sí. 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 Próxima vez que veñas, trae un tupper. Trae un tupper e facémolo. No, para comer, non para facer. para comer. Para comer. Bueno, estás preparado? Sí. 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 Pois en 2 minutos chámote, vale, para probar. Vale. Vamos a dar un aplauso a Paco que ven de Vimianzo. Fermosa terra, fermosa xente. Paco, vamos. Epa. Xulio Mato, Xulio Mato. Hola, mira que boa corta en esa coliflor. Coliflor, Está así o dente. Botaches o aceitiño que fixeches, Claro, o mismo non? aceitiño Claro. utilizámoslo para aliñar tamén a coliflor. Moi A ben. coliflor está crúa, entón agora... Trisca.
trisca un pouquiño. Claro, non fai falta cocela, porque isto, aparte así colle un doradiño, unha fermosa cor dourada e vai ao dente. Moi ben, moi ben. Mira, entón agora colocamos así todo un poquinho alrededor. Guau. E aquí vamos a facer como unha especie de marco po choco. Pois gústame a proposta de Xulio Mato porque, bueno, sempre digo que nós sabemos cando unhas propostas son interesantes no programa, cando lle gustan á xente, e a xente que temos aquí, porque se chegan moito, verdad? Sí. Notas a presión dos compañeros e das compañeras, Mira, que están como máis entón, presentes aquí, sabes? Ves, e aí Sobre todo Xan. Aí teníamos, sí, Xan é o noso catador oficial. Sí, aí está, mira que ben, que maravilla. Señoras e señores, vamos a dar un fortísimo aplauso a don Xulio Mato, porque é un artista de cociña. Moita gracias. É un crack, é moi bo. Vamos con Begoño, veña. Ai, pero Xulio Mato enfróntase a mellor cociñeira de Galicia. Bueno. E aí hai dificultade. Begoña presentouse aquí cunha filloa negra de choco. Veremos que é o que pasa. Veremos que é o que pasa. Como máis Por renche esa de filloa? maravilla. Mira, vamos a rencher, vamos a facer un paquetiño. Mira, que fácil. Hola, Xulio. E aí que xunto dúas. 3. Xulio, isto é complicado, eh? Sí. Tú... Aí, mira que sinxela de facer, mira que bonita. Moi bo. Agora poñémola así nun platiño. Sí, sí. E teño aquí estes rabiños fritos. Bueno, Vamos a botar un chisquiño desa mayonesa. bueno. Todo en directo. 25 minutos. Todo contento, por facer en directo. Estou estresada hoxe. Sen trampa, sen trampa. Mira. E agora vamos a cortar así, o rabiño así, frito. E colocamos por aquí. E Señoras, temos señores, listo. vamos a dar tamén un fortísimo aplauso a Begoña Vázquez, porque, a ver, é boa, é boa. E vamos a pedir a Paco Gracias. de Vimianzo, Paco que se levante e que veña probar un aplauso para Fantasía. Paco de Vimianzo. Veña, vente Paco por aquí. Vamos por aquí. Meu amigo, ponte aí. E cando queiras, Francisco, podes probar as dúas receitas. Aquí. Unha é máis pitimini que a outra. Sí, Entendes? Pois ti vai dando e proba cando queires. Veña, imos coa pregunta de concurso. Que verdura utiliza Xulio Mato para a guarnición? Coliflor. Moi fácil, eh? Home. Moi fácil. Que verdura utiliza Xulio para a guarnición? Coliflor. 664-4834-19. Teléfono, chamades, 50 euriños en xogo. E vai soar en... Mallao, eh? Cha. Mallao. Veña, imos a Pontevedra. Ángeles, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Estou aquí sentadinha a mirar a televisión, sempre miro o vosso concurso, sempre. Moi ben, moitísimas grazas. Para nós é un auténtico prazer. Xa o sabedes que dicimos sempre, é certo. Bueno, por 50 euriños, veña. Que verdura utiliza Xulio para a guarnición? Coliflor. Moi ben, aí está. 50 euriños que van para Ángeles. Moitas gracias. Ángeles, atende, atende porque isto ten moi bo aspecto, un bico moi grande. Gracias por chamar. Gracias igualmente. Hasta loguiño. Chao. Chao, hasta loguiño. Pois imos ali, Paco, Francisco, Farruco, como queires. Despois de probar as dúas receitas, quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? O Xulio. O Xulio Mato. O Xulio Mato, aí está. Moi ben. Bueno, señoras e señores, nós marchamos. Queden coa actualidade, coa Hora Galega. Vémonos mañán con máis recetas e sorteo. No voltas co prato da Televisión de Galicia. Chao. Porque son cosas de un secundario, mancha de tinta en la cabeza.